El Concello de Barbadás lleva a cabo una iniciativa para poner en valor el comercio local que consiste en reducir los precios de los productos para hacer más llamativas las compras. Bueno, as comerciantes estamos moi contentas con esta iniciativa por parte do Concello, posto que nos dá a oportunidade de reunirnos a todas en un espazo no que, ademais de ter un montón de tendas de todo tipo, desde alimentación, roupa, calzado, perruquerías e demais, tamén teremos unha cafetería daqui local, vale? Donde poderedes tomarvos un cafeciño, un chocolate ou algo, e os vosos nenos e nenas terán tamén un hinchable donde poder xogar, mentres facedes cómodamente as vosas compras. Se va a realizar en el pabellón municipal en horario de mañana y tarde. E desde logo que esta é unha aposta definitiva e decidida polo comercio local de Barbadás. Barbadás ten como motor económico o comercio local e, polo tanto, creo que a acción política fundamental para apoialos é apostar por eles. E a aposta por eles é apoialos sistematicamente non só con este outlet, senón con outras campañas comerciais que se realizan ao longo do ano, que creo que teñen o seu éxito. En Barbadás prácticamente non hai establecementos baleiros ou locais baleiros,